O Coga CB Chantada quedou a pasada fin de semana en Xixón cun resultado de 87-81 que racha un 2018 no que os de Fafián non perderan nin un só encontro. Foi unha derrota que fixo dano pola forma en que se produce, porque, bueno, comenzamos moi ben o partido, moi metidos nel, fomos 15 puntos arriba no primeiro cuarto, con un acerto increíble, tanto do Rubén Pernas como do resto dos xogadores. Chegamos a ter dispoñer de 22 puntos no segundo cuarto, pero aí, pois, eles saíron ao campo, pediron un tempo morto e saíron ao campo a facer unha defensa karate press. Os árbitros non pararon ese xogo, bueno, a partir de aí, pois, nos sentímonos un pouco intimidados por esa defensa tan agresiva por parte deles, e pouco a pouco foron limando diferencias. Tamén hai que ter en conta que nos non xogamos con base titular puro, tanto Pelayo Larraona como Alberto Alemán estaban lesionados. Tratei de, sobre todo Alberto, tratei de poder reservalo para o seguinte partido, pero, bueno, mediado o terceiro cuarto tuve que botar Mandil, porque Pernas chegou fundido ese terceiro cuarto, e esa foi unha das claves, quizás. O non estar forte, sentirse un pouquiño floxo de Pernas, ademais, pois fixo que perdera 3 ou 4 balóns en primeira liña, tanto el como o Miguel, pero, bueno, non se pode personificar en xogadores. Todo o equipo estuvemos, digamos, nun rendimento decrecente ao longo do partido, fomos de máis a menos, bueno, a actuación arbitral, a verdade, é que non facilitou eso. Non sempre se pode gañar tampouco. Que implica este novo resultado na vosa situación, na clasificación? Nada, implica que o segundo posto complícase moito, porque Xixón teria que perder 3 partidos, bueno, a parte de 2 partidos, a parte do partido o Averax, pois teñenlo ganado contra nós, e pois supón que os de abaixo pois estaban a 4 vitorias, estaban a 3, moitos diles. E precisamente pois Betanzos, que é un dos que ven aquí o sábado, pois é un deses equipos que ven aí perseguindo. Vamos a tratar de, para nós é un partido moi importante o partido deste sábado, porque de gañar pois daríamos un paso importante, distanciaríamos a un dos 3 equipos a 4 victorias e, bueno, xa restarían tan só 7 xornadas. Como é este Betanzos? Bueno, pois Betanzos é un equipo que se coñece moi ben porque levan anos xogando xuntos, manteñen o bloque do ano anterior prácticamente, veñen de fichar un xogador sudamericano novo, un xogador interior, e eles, pois, bueno, coñécense perfectamente. É un equipo moi rocoso, xunto con nós somos os 2 mellores equipos rebotadores da Liga, co cual a pelexa debaixo dos taboeiros vai ser interesante. Un partido vistoso aquí no pabillón o sábado ás 6:30. Sí, vai ser un partido, vai ser unha final. Agora quedanos pois na casa 4 partidos moi importantes, pero este que se cabe un poquinho máis, porque este é contra un rival directo por esa terceira plaza que dá lugar, que dá acceso aos playoffs de ascenso. Bueno, é un partido moi importante para nós porque de gañar, pois xa che digo, daríamos un paso moi importante.